seguimos traballando non solamente para axudar as familias con especiales dificultades, senón tamén para aquelas familias que teñen capacidade adquisitiva para comprar unha vivenda, un ben inmoble en Galicia, paguen menos impostos dos que viñan a pagar. É dicir, adquirir unha vivenda nas maiores condicións posibles coa menor presión fiscal que se xa posible en cada momento. Así o Consello da Xunta aproba unha baixada de impostos cunha nova reducción dos valores medios que gravan os bens inmobles urbanos en todos os concellos de Galicia. As rebaixas aprobadas nos últimos anos se suma a rebaixa que acabamos de aprobar neste Consello da Xunta e que afecta tanto as transmisións intervivos, é dicir, compraventas ou doazós, como as transmisións mortis causa, é dicir, suceseos hereditarias. A nova reducción rebaixará un 15% adicional, no valor de esos impostos e, en consecuencia, dende a metade do ano 2012, a rebaixa do valor dos bens imobles a efectos impositivos é do 50%. É dicir, hoxe pagaremos un 50% menos para transmitir ou adquirir un imoble do que pagábamos no ano 2012.